fútbol fantástico, pero sí, verdad, que loitar por o descenso é unha historia diferente. Hai que agradecer todo o que fixo Paco, ¿no? Son tres anos con él, buscando unha identidade futbolística, traballando con rapaces da casa, pero sempre pasa no fútbol, non podes votar a 20 ou 30, tens que cambiar, digamos, a dinámica negativa de alguna maneira. A única maneira, por desgracia, é cambiar adestrador. Dese se trata, de poder chegar ao máis alto e adestrar en primeira división. E desde logo que Celta non só un equipo de primeira división, sino que é un equipo moi especial no meu corazón.